Chantada instará a Xunta para que habilite outro módulo na escola infantil e que este se inclúa nos orzamentos de 2019. Foi unha decisión tomada no último pleno a raíz dunha moción de por chantada que sinalaba que existe unha listaxe de agarda de 5 nenos para este servizo e que foi aprobada cos votos a favor de INTA, o PSOE e a propia CUP. Os populares abstivéronse neste senso. Antón Fente defendeu a necesidade de reforzar a educación no rural e de instar ao goberno galego a crear 700 novas plazas na provincia. O mandatario chantadino estuda ampliar as instalacións a través de fondos líder para o desenvolvemento rural. Polo que se me dixo que hai, non sei se 5 ou 6, non? Pero, bueno, se hai un neno sol, xa merece a pena traballar por elo. E, bueno, é un tema que vimos a tratar desde fai un ano e pico para aquí, e que sería outra das cousas que podemos meterlle ao líder para, por así dicilo, para ampliálo. Primeiro, temos que mirar se nos permite o plan xeral que estamos operando nunha zona que protexida, como é o Parque Loís a Ribadulla, non? Ali xa se fixeron distintos desarrollos urbanísticos que o permitían as circunstancias, non sei como estamos de porcentaje, pero iso diránolo o noso técnico, se cumplimos co porcentaje e hai posibilidades de ampliar un módulo, pois pola nosa parte non habría problema ningún. Temos que recoñecer que non é un momento cando se escolleu aquela ubicación, pois penso que lle gustou a todo o mundo e que, bueno, pois ali é un sitio idóneo para seguir tendo unha boa gardería. E a nos parecenos ben que se pidan e se exijan estas cousas para toda a provincia de Lugo e para todo Galicia, e os de Chantada non nos vamos quedar atrás, claro. Cando vexamos que é posible, bueno, reclamarlle efectivamente, nós podremos ao mellor facer a obra e despois reclamarlle á Xunta que en vez de 3 módulos que teña 4 ou 5, non? Nos dixemos no pleno que o Partido Popular leva desmantelando os 2 piares máis importantes do estado de benestar, que son a educación e a sanidade, algo que hoxe xa ninguén, salvo o propio Partido Popular, se atreve a negar. E en Chantada sabemos ben o que son os recurtes nesa materia. No tema de sanidade, todos lembramos o que pasou e o que aínda pasa. En algúns dos casos, a mobilización que houve por parte da cidadanía, tamén no ensino, co tema que tanto se loitou por ter esa escola de idiomas que finalmente chegou, a negación por parte da Xunta á apertura de máis liñas nalgúns dos centros e, neste caso en concreto, pois falábamos da escola infantil e no que se poñía o foco era na pretensión velada que sempre fai o Partido Popular de favorecer o ensino concertado, o ensino privado, fronte á educación que nos fai a todos iguais, que é a educación pública. Entendemos que este servizo é verdadeiramente importante se queremos falar de conciliación, se queremos falar de calidade e se queremos falar tamén do que aporta aos nosos cativos.